Benvidos e benvidas a un novo episodio de Contos Revoltos. Un programa para os amantes dos contos. Somos o alumnado de primeiro da ESO do Colexio As Revoltas. Estamos aquí para entreterte. Hoxe presentamos o programa Joel, Felipe e Nicolás. E traemos capítulo cheo de maxia. Sí, moita maxia e tamén moitos bichos. Moitos bichos. Sí, pero calma, son bichos moi tranquiliños. Ou non, queredes coñecelos? Sí, claro que sí. Estes bichiños forman parte da fauna máxica que descubriu Álvaro Cunqueiro no seu libro Escola de Menciñeiros. Agarda un momento. Antes de comezar, tenemos que explicar quen é Álvaro Cunqueiro. Por suposto, e para isto temos con nós a 3 especialistas en literatura galega. Xa veres, neste programa estamos moi preparados. Pois claro, dámoslle paso a Sofía, Pablo e Luca. Hola. Benvidos, benvidas a Contos Revoltos. Imos coa pregunta do millón. Que nos podedes contar sobre Álvaro Cunqueiro? Pois podemos contar moitas cousas. Para empezar, Álvaro Cunqueiro tamén era un gran amante dos contos e da literatura. Sí, seguro que lle encantaría escoitar este programa. Como nos alegra escoitar iso? E de onde era? Él era de Mondoñedo, unha vila de norte de Lugo. Efectivamente, naceu en Mondoñedo en 1911 e ali pasou a súa infancia. Este lugar é moi importante para él e vai estar moi presente nas súas obras. E ademais, en Mondoñedo tamén están moi orgullosos del. Se visitades esta vila, poderedes ver unha estatua do escritor xusto en fronte da catedral. Sendo xa un mociño, foi estudar a Santiago de Compostela e ali comezou a publicar os seus libros. Libros de contos? Ao principio escribiu sobre todo poesía. Nesta etapa publicou poemarios como Mar o Norde ou poemas do Sí e Non. O problema é que despois tivo que deixar de escribir en galego. E por qué? Pois é unha historia moi longa, pero resumirémola así. En 1936 estalou a guerra. Despois comezou a ditadura franquista e prohibiuse escribir libros en galego. Efectivamente, e Álvaro Cunqueiro estivo bastante tempo sen escribir na nosa lingua. Pero en 1950 crease a editorial Galaxia e Cunqueiro volveu ao ataque. A partir de aí, Cunqueiro empeza a publicar un montón de libros. Sí, nesta época escribe a novela Merlín e familia. E as crónicas dos Ochantre. E se o vello Sinbad volvese ás illas... E tamén publica os seus libros de contos. O primeiro titulábase Escola de Menciñeiros. En el podemos atopar as maravillosas historias que hoxe ides contar neste programa. O libro ten un apartado de fauna máxica e nel aparecen todos os bichiños fantásticos que ides falar. Pois, moitísimas gracias por toda esta información. De nada, ata logo. No niño novo do vento hai unha pomba dourada. No niño novo do vento hai unha pomba dourada. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Quen puidera namorala, quen puidera namorala. Agora que xa sabemos quen foi Álvaro Cunqueiro, imos comezar coa incrible historia do Bolimarte. Ai, o Bolimarte, que criatura tan fascinante. Vannos contar esta historia Sohail, Xurxo, Wendy e Yanira. Imos alá, dentro conto! O Bolimarte. O Bolimarte é algo así como unha salamanquesa. Outros din que se semella en un alacrán. Ten cresta rosa, como a de galo, na cabeza. Medirá unha media cuarta ou máis do seu corpo e rabo. Pon un ovo cada 7 anos, e precisamente no niño do moucho. Os ovos de moucho son brancos, e o do Bolimarte é mouro, pero o moucho non se decata.
E cando Bolimarte nace, o primeiro que fai é xantar as crías do moucho. Bolimarte vese poucas veces, pero cando se ve é porque vai haber eclipse de sol. Tenlle medo a fin do mundo. Nesas ocasiones bótase a procura da compañía do home. Se unha persoa o recibe na casa en véspera de eclipse total de sol, o Bolimarte dalle euro, ou dille onde hai. Recibido na casa hai que alimentalo ben, 2 pitos por día. Abonda con desplumalos que os come cruz. Hai familias que se fixeron ricas dándolle comer o Bolimarte. O Bolimarte, por enriba do corpo, trae unha camiseta. Entre a camiseta e o corpo, ouro en fío. Este ouro dallo a quen o serve, pero non hai que tocar o fío do ouro ata unha hora despois, porque queima. Pois esta é a curiosa historia do Bolimarte. Oxalá me viñese ver o Bolimarte e me trouxese ouro. Sí, eu tamén prefiro que me veña o Bolimarte e non o Removeiro. Que dis do Removeiro? Quen é ese? O Removeiro é o protagonista do seguinte conto. Un gran persoase, pero as galiñas non creen saber nadar el. Por algo será. Pois sí, vannos contar esta historia Kevin e Xavi. Estades preparados? Estamos. Pois, imos co conto. O Removeiro. Hai un demo que se chama Aristán. Este demo unha vez estivo enfermo e o médico que teñen os demos, que é o de Toledo, recetoulle ovos de galiña bebidos. Aristán entón fixo xoveiro e tamén son obestos os seus fillos e netos. Métense nun jaliñeiro e beben todos os ovos que poñan jaliñas. O peor destes demos non é só os ovos que beben, senón que están sempre mirando para as galiñas, agardando a que poñan. Entón as galiñas tolean co ollo do demo. Chocan sen tempo, deixan de poñer, enfranquecen e morren. Vaya, pobres as galiñas que se atopen co Removeiro. Pois sí, miñas pobres. E digo eu, o Removeiro tamén lle fará mal ao Tordavisco? Non creo, o Tordavisco é moi listo. Que dicides? Quen é ese Tordavisco? Non o coñeces? Pois escoita atentamente a Carmen e Valeria, que nos van contar a súa historia. Veña, imos alá, dentro conto! O Tordavisco. O Tordavisco é como un galo, pero non hai quen o vexa, porque de día é verde, de noite é mouro e cando neva, branco é. É o máis listo de todos os paxaros. Tanto é así que cando o cuco se ergue polas mañanciñas cedo, vai o Tordavisco e métese na súa cama e aproveita que o cuco deixou unha quente. O ovo do Tordavisco é verde, e fala. E asusta os nenos que andan velando niñadas nas silveiras, dicindo a grandes berros: Quen anda aí? Quen anda aí? Quen anda aí? Pois este foi o conto do Tordavisco. Que animaliño máis simpático. Pois sí, son moi divertidos estas criaturas máxicas de Cunqueiro. Sí, pero temos que ir rematando o programa. Non! Sí, pero imos despedirnos por todo alto cun animaliño fascinante. Cal? O Gatipedro. Quen? Non sabes o conto do Gatipedro? Non. Pois escoitade ben a historia que nos traen Pablo, Eliana e Noemí. Dentro conto. O Gatipedro. O Gatipedro é un gato branco que ten na cachola un corno mouro.
vai polas noites ás casas e párese nas habitacións nas que hai nenos dormindo. Entón, o gatipedro ponse a verter auga polo seu corniño e o neno, en soños, escoitando pingar da fontiña aquela, soña que mexa, e de verdade, mexa na cama. Para espantar o gatipedro, abonda con botar unhas areias de sal na porta do cuarto e ao pé da fiestra. O gatipedro anda apoiándose, ademais de nas 4 patas, na lingua. Se proba coa lingua o sabor do sal, o gatipedro dá a volta e prosegue a súa viaxe nocturna. E así deixan os seus nenos da casa en paz. E ata aquí a curiosa historia do gatipedro. E co gatipedro temos que ir despedindo o programa de hoxe. Pois sí, amigos contistas. Todo bo remata. A partir de agora, fixadevos ben. En calquera recuncho pode aparecer o Bolimarte co seu ouro. Ou o do Nogueiro para roubarvos os ovos. Ou o Tordamisco, co seu ovo falador. Ou o gatipedro co seu corniño na cachola. Que criaturas maravillosas. Non sei cal me gustou máis. E a vos? Deixárenos a vosa opinión en comentarios. Nos despedímonos ata o próximo programa. Colorín colorado. Este conto está rematado. Ata outra, contistas!